pola igualdade. No CEI Potero Novas, as nenas e nenos participaron nuns xogos sobre a igualdade e pasaron no xenial. Foron diferentes actividades alrededor do xogo de mesa. Había diferentes actividades en función da caílla que caíse. Tarxetas de verdadeiro ou falso, preguntas sobre a igualdade, definicións. Tamén había casillas de mímica, representando profesións, traballos, deportes. E tamén había tarxetas de memoria para emparellar oficios. Había outra casilla que era a máis divertida, a rodada, na que había varias actividades nas que se competía con tempo. Unha das actividades era dobrar a roupa en 50 segundos. Outra era cambiarlle coeiro a Bruno, que era un boneco e non se queixaba. Tamén tivemos que lavar a louza e menos mal que os pratos non eran fráxiles. Tivemos que barrer e quedou moi limpo. Estivemos a tender a roupa, só nos faltou planchada e cando rematou o xogo non se querían ir comer. Pasaron genial. Sesión de contacontos. As nenas e nenos de infantil no Colexio Potero Novas fixeron uns contacontos sobre a igualdade. Co conto de Arturo e Clementina falaron do bo trato, respetar aos demais, apoiar nos gustos e desexos, non maltratar e non discriminar. A parella servirnos para ver como Arturo non respetaba a Clementina ata que ela non aguantaba máis e decide irse e ser libre. As nenas e nenos fixeron os seus propios debuxos de Arturo e Clementina. O segundo conto foi o de Vivan as uñas de cores. Neste conto aprendemos a respetar a importancia da diversidade e de respetar os gustos dos demais. Xoan é un neno que lle gustan pintar as uñas de cores, pero algúns compañeiros irrespetuosos ríanse dele. Finalmente aprenden que se che gusta pintar as uñas ou por unha saia podes facelo, da igual que sexa neno ou nena. As nosas compañeiras e compañeiros de infantil remataron pintando as uñas de cores. Charla con nais e pais. O 20 de outubro houve unha charla con nais e pais do alumnado de CEI Potero Novas. Falouse sobre a igualdade, diversidade e prevención de violencia. Tamén se falou das actividades e xogos que se fixeron coas nenas e nenos do Colexio de Cortegal. E agora o tempo.